tal? Señoras, señores, son as 6:32 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Bueno, teño que darvos as grazas porque onte fixe unha encarecida petición cara a todos e todas vós e cumplístela, sí? Onte éramos, sí. Onte éramos 13.095 seguidoras e seguidoras no Instagram de @voltascoprato e hoxe somos 13.153. Grazas, Grazas por cumplir vos desexos. Pero non quedades aí, Por favor, seguídenos en @voltascoprato porque aí temos todas as receitas que imos pendurando pouquiño a pouco e que cociñan dúas persoas espectaculares. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. Mira. Acabo de descubrir a diferenza entre a forma de entrar de Lucía e a de Begoña. Sí. A velocidade? A velocidade é unha e despois o estilo. Porque... Ten máis velocidade e máis estilo. No, ela ten máis... Velocidade, sí, No, creo que non se che está escoitando, Lucía. Creo que non se che está escoitando, a ver se temos aquí... Collo, toma, collo o micro, mentras tanto. Ten unha forma... Aí temos ao compañero... Vamos dar un aplauso á xente de son. Aí está. Moi ben, Marchou nin se despediu, Xa está. Marchou nin se despediu. Se fixo, venga, chao. Só fai falta este. A ver, escoitaselle, sí, non, na casa, está dela escoitando, Quería perfecto. facer como a Galloso, ahora que... Facíache ilusión? Sí. Muller. Tes unha boa foto, De Viches? Galloso, sí. Quédache ben. Ves? Sí. Ao final as campanadas vou nas dar eu. Podría ser, é verdad, podría ser unha boa sustituta de Galloso, Bueno. Moi ben. Bueno, no, que siga con todo o programa. Podría seguir así todo o programa. Decía eu que tes o estilo... Begoña entra como moi rápido e ti entras peito hinchado para arriba e así. Sabes? Entrades de maneiras moi distintas. É o monitor de Non vai a CrossFit. tempo de facer a receita. Fíxome moita gracia. Bueno, vale, Xulio ten presa, así que imos cociñar a ver que nos trae Xulia da Estrada. Ola, son Xulia, vivo na Estrada, fago unhas croquetas sempre do que sobra destes días de festas e tal, pero ahora levo moito tempo sin facelas e me gustaría saber máis cousas para meterlle, sin ser a típica carne ou así, máis cousas. Estos cociñeiros, se me aportan máis ideas para que eu despois as poda facer. Home, mellor me gustan de carne, porque a min o peixe non. O queixo me fascina, pero engorda e non estamos en tempos de engordar. Un saludo para todo o mundo. Feliz ano. Sí, Xulia, sí. Porque pa que facer dieta? Vamos comer croquetas, home. Veña, rematamos o... A quen non lle gustan as croquetas, a ver? A mí sí. A ti sí, a ti tamén. Claro. Rematamos o Nadal, estuvemos comendo como bestas e... Pemba, croquetas aí. Fora a dieta. É que as croquetas Que? é para aproveitar restos. Ah, claro. É mellor engordar un pouco que tirar que comida. Tamén é verdad. Claro. Iso é certo, é totalmente certo. Vale. Gústanos moito a croqueta, pero claro, como van ser esas croquetas? Porque podemos facer moitos tipos de croquetas, Xulio Mato. Sí, podemos facer moitos. Eu vou facer un. Moi ben. As miñas voulle chamar hoxe bikini. Non pola operación. Ti sabes o que é un bikini? É un sándwich de xamón e queixo. Ah, bueno, pos da túa época, sí. Non, pola miña época, non. Como non? Non, para a restauración Escoita, clásica. vamos a ver. Ese chiste, fixéstelo antes. Non é un chiste. Na redacción... Non é un chiste. No, fixeron antes... No, ti sabes Gloria, o que non é un chiste. Un sándwich bikini, un croissant bikini. E todos os de menos de 50 anos quedamos, como Que son dicindo... todos, menos dous. Quedamos así un pouco sorprendidos, entón. O que se Bikini. chama, é o que fixo a Loxe. Sí, Con vos. volvernos paros. Con vos. Moi Bueno, o que quero dicir, o sándwich clásico de xamón e queixo chamase bikini. Bikini, vale. Eu Entón, chamo vou sándwich trasladar mixto. eso. Claro, pero chamase bikini. Vale, perfecto. Entón o que vou facer, que non vai dar tempo ao final, que non te rolles. O que vou facer é unhas croquetas de xamón serrano, neste caso, e queixo da Claro, tua por terra. eso é un bikini. Por eso é un bikini. Moi ben, pois croquetas antítesis bikini. da operación. Veña, permitimos a operación bikini de mentira, non a voltas co Prato, vai facer Xulio Mato. E Lucía, que vas facer? A ver. Croquetas Hulk. Espera. Toma. Porque engordan moito ou porque son verdes? Non, porque son verdes. Ah, ves, que guai. Vale, Levan me gusta. espinacas e queixo azul. Moi ben. E chamanse Hulk porque encantalle aos nenos. Inda que non pareza, polo que levan espinacas e queixo azul, os nenos flipan as croquetas Hulk. Ostra, porque o queixo azul ou che gusta ou non. ódialo moitísimo. Pero queda moi sutil, non é aí un... No, eu a tope, saborazo Eu xa sabes que cos queixos a tope. Bueno, señoras, señores, cociñamos croquetas no Voltas co Prato, marchamos con
Xulio Mata. Bueno, veña, que xa enredamos moito. Sí. Mira. Leva protestando, saiu e xa estaba protestando porque non lle vai dar tempo. Claro, porque eu dicía, eu veo aquí estas cosas e dixen, buah, xa verás, a que teño que facer croquetas. Queres sentir a presión do reloxo? Non me... Sí, escoita. Teño unha capacidade de abstraerme. Sí, eso é verte. Bueno, mira o que estou facendo. Quitei o touciño ao xamón, vale? Vale. Pico picadiño, vou picar o xamón tamén despois picadiño, vale? Vale. Pero o xamón non vou refogar para que non quede moi salgado. En cambio, o touciño, vámolo picar e vámolo refogar ahora ca manteiga. Eu vou facer unhas croquetas super cremosiñas e super lixeiras. Vale, lixeiras. Super lixeiras, con unha bexamel moi lixeira, quero dicir. Lixeira acaba de botar a manteiga, vai botar a grasa toda do xamón, pero van ser lixeiras, Vos tranquilos e tranquilas na casa que van ser lixeiras. Madre mía. Que? Non acertes? Nada, que sí, pero ti sigue que a túa... Que a túa teima. Mira, se vas comer croquetas, comes croquetas, non comes unha lechuga. Vale. Iba a decir unha ensalada, pero nin é unha lechuga. Vale, entón botamos aquí... Falou Xulia e falou ben. Vale? Moi ben, falou Xulia e falou ben. Vale, por que digo que van a ser moi lixeiriñas? Porque voulle botar só 90 gramos de manteiga de fariña por litro. Vale? Entón Claro, vai quedar porque hai xente como cremosiñas. Lucía que lle bota máis fariña. A maioría da xente botalle máis, 120, 150, 160, dependendo como nos guste. Vale. Canta máis botemos é máis fácil de traballar. Eu nas vou dar traballar o camán, vou nas traballar con 2 culleres, vale? Vale. Porque quedan tan cremosas que non se dá a traballar. Quedan tan cremosas que non as dá feito. Claro, non se dan manipulado o camán. Do vos que van en estar. Madre mía. Maravilla. Mira que ven a recén deste. Pois vamos deixar a Xulio aquí, mira. Con toda a manteiga e toda a grasa do xamón que lle vai incluir aí, e imos con... Croquetas. Mira, que cantidade de Croquetas. espinaca teño aquí. Sabes que pasa que a espinaca? Que llevo... Que eso vai ser unha trampa. Salía por fora e agora mira que vai quedar. Vai ser unha trampa todo, porque a espinaca é así. Porque parece moitísima, pero despois queda Despois non é. nada. Ti manteiga vas ben, non? Manteiga vou ben. Ten aí unha pota. Pois eu baixar un pouquiño aquí a da manteiga. Mira, Esto aquí teño fumeo. Teño aí, refogando a espinaca, que solo quero que lle dé así unha voltiña, que toque así abaixo o lume, e agora sallimos botar dentro o leite. Vale, primeiro de todo voulle pedir á xente da casa que nos chame. Por favor. 664-483-419, teléfono de Voltas co Prato que podes chamar para o que queirades. Se queredes comentar cal é a vosa croqueta favorita, quen fai a mellor croqueta que vos coñezades, porque aquí xa discusións de croquetas. Croquetas, Mamás ou tortillas, papás, eso nunca as tías, os avós, claro. A quen lle escolles a croqueta favorita? Ai, moito problema. Bueno, chamade a Voltas co Prato e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra, no Voltas co Prato da televisión das croquetas. Comeas, estes ou non, a dieta. Lucía, vexo que botacho leite, aí non nas espinacas. Sí. E teño unha pregunta sobre espinacas. Entón, o Valen leite son as congeladas? espinacas. Valen congeladas, non? Eu diríache que congeladas mellor non. Por qué? Por qué? Verás, as congeladas suelen vir xa cocidas e despois congeladas. Entón, vamos ter dous problemas. Un, van ter moitísima auga, co que a lo mellor quedache demasiado blando e despois non eres capaz de amasalas, de bolealas. E outra cousa, toda a vitamina sabemos que queda na auga. Todo o mellor das verduras, cando o cocemos, queda na auga. Entón, aquí vai quedar no leite. Imos tomar as croquetas de Hulk. Coa vitamina de Hulk. Con todo o ferro e todas as vitaminas que leva a espinaca. Tedes cantidades aí debaixo e como podedes ver, a croqueta de Lucía leva máis fariña que de Xulia, máis manteiga. Leva. Por qué? Eu sempre, porque eu fago así, sempre uso a mesma cantidade de manteiga que de fariña. Vale. E despois o leite, según, por exemplo, a espinaca, bota máis auga, co cal podemos reducirle un pouco de leite. En todo caso, sempre ao final, vemos como vai quedar de texturas e como as queremos. Estamos falando de que ti botaslle o doble ca el. Porque el botalle 45 por medio litro e ti botaslle 200 o litros, e 100 por medio litro. Pois mira, o mellor as del quedan máis líquidas. A mí a croqueta líquida de todo non me gusta. O mellor as de Xulio non salen, ou o mellor... O mellor non salen as miñas. Eu son un ladrillo. Nunca tal me pasou, fixen miles de litros. Ou as túas ao mellor son para alicatar o baño. Pode ser. Ou para un empaste. Pode ser. Mira, super truco das croquetas, para min, o máis importante, é que cando estás facendo a rux, que como xa sabemos é esta mistura da fariña coa manteiga, ten que facer o que está facendo ahora. Vale, burbullear así. Espumear. Cando fai así esa burbulla, é que esa fariña está tostándose, estáse facendo ben, porque despois non abran. Vale, e co leite e as espinacas?
Estas espinacas imos deixar aí que infusione un pouco, triturámolo e despois metémolo aquí, imos xa, mira, imos aderezar xa un pouquiño. Xa aquí O leite. directamente, o leite. Isto valería tanto aquí como aquí. Un pouco de pimenta negra. Joder. Un Moi ben, pouco de noz moscada. Como ule, no? Croquetas sen noz A moscada, noz moscada ule. non. E un chisco de Noz a sal. pimenta. Moi ben. Gústame, mira como está xa collendo textura o que está facendo. Aí vai, isto xa vai indo, sí. Que Vamos guai. a deixar un minutiño máis, e xa ben, trituramos isto e tal. Moi E ben. mentras, para acompañar, estaba aquí Estás relando pataca. relando unha pataca. Vale. Bueno, pois vou te deixar relando pataca, marcho con Xulio, Moi vale? ben, moi Veña, ben. vémola en 2 minutiños. Vamos con Xulio Mano. Dale papi, dame croquetita. Hombre. Dale papi, dame croquetita. Como? Dale papi, dame croquetita. Dale papi, dame croquetita. Aquí tedes, o voso papi. O vosso papi, o vosso abuelo, casi. Podría ser, xa está aí. Home, se tiene Sí, papi, sí. casi son abuelo. Estume imaginando a Xulio en bikini. Sí. Sí, polas croquetas bikini estou te imaginando en bikini, eh? Bueno, pues non. Non. Dalle abrazo! Dalle abrazo! Dalle! Home, estou me esforzando po bikini, Mira, Está Operación Bikini no voltas co prata. está, Sí, Bueno, mira, eu xa lle botei o leite, vale? Vale, E agora, teño que levar a ebullición, como dicía ela, non? claro. Sí, a miña xa está doradiña, hasta que, doramos a A fariña. fariña ben doradiña. E agora, estes grumiños que ves aquí ainda non é o xamón, É o touciño que tiña algún trozo de freba pegado, vale? Vale. Entón, mira, xa case está fervendo, xa temos... Pero mira que cremosidade... Xa están ben, están ben. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe, a ver se lle gustan as croquetas de Xulio, van ser máis líquidas, máis cremosas, ou as de Lucía, que pase, por favor. Xulia da Estrada, un aplauso para ela. Hola, Xulia, rímate aquí, por favor. Que tal, como estás? Qué bueno. Estás ben? Sí, Ah, de momento sí. é que quedaches así parada e dixen, a ver se... Claro, ven por quedé aquí. pensando, mirando Pero que quedaches pensando, por las croquetas, ou? en todo lo que hay encima, en esta época que ya tenemos que estar un poquito a dieta. Bueno, No, eso oiches. está sobrevalorado. O título do programa é Croquetas fora dietas. O sea, Era por aproveitar, un momento aquí, toda a vida aquí. Claro, bueno, é verdade, que frasaza, É moi boa, un momento aquí, toda a vida aquí. Gustoume. Xulio, contalle a Xulia como van ser as túas croquetas. Mira, Xulia, vou facer unhas croquetas moi cremosiñas, vale? Con moi pouca fariña e manteiga, para que nos quede pues, máis licuada o que é a farsa, o que é o propio recheo da croqueta. Mira, e aquí ahora vamos a botar. Refoguei un poquinho de touciño, ahora vamos a botar todo o xamón, unha que está xa bechamel feita, vale? Vaya Isto para que bombardeo de xamón. vos fagades unha idea, para que vos fagades unha idea, nas croquetas que compramos suelen ter un 6%, un 7% de xamón. Vale, neste caso van ter un 20% de xamón. As croquetas malas. Eso é. O sea, un 20%, estes son 100 gramos de xamón para medio litro de... Moi ben. O sea, que van a estar moito máis boas porque van a claro, saber... porque van ter chicha, hombre. Van ter chicha, mira, xa se ve. Mira canto tropezón. xa se Vale? ve. Hola. Xa Entón, se ahora, ve. arrimámoslo un poquinho máis ao lume, porque o xamón no refogo para que non colla tanto sal. E agora aí, que unha vez que colla outra de calor, vamos a botar outros 100 queixo. gramos tamén de queixo. Canto lle botas de queixo? 100 gramos tamén. O mesmo que de O xamón? mesmo que de xamón. Vale. Entón, ahora, botámoslo aí, e xa, sin a varilla, cunha espátula, vámoslo movendo, vámoslo sacando do lume, hasta derreter o queixo. Sabes que pasa? Que Xulia no seu vídeo Sí, dicía que lle gustaba moito o queixo, pero que engordaba. tamén engorda a croqueta. Todo que metas pola boca, Claro, tamén. tamén engorda o pan. Tamén engorda E dicen si metes... respirar, casi. O pan si metes algo dentro, senón... Claro, no, senón tamén, Bueno, o pan! Claro. O pan, eu que son paneiro... Eu tamén. O pan é complicado tamén, Mira, é entón agora complicado. vamos, ves como vai quedando, mira, pero mira que Hola, cremosidade, mira polo Mira que queixo cremosa derrete. está. Entón isto unha vez que refríe, o que vamos a conseguir é un poquinho máis de textura, porque o Claro, queixo frío vai dar un poquinho, vai Pero é compactar que un dices, pouco. bolear pero eso é pouco. complicado. Claro, por porque eso está vamos, moi líquido. por eso non vamos a Ainda bolear, así. por eso vamos a utilizar un par de culleres, xa verás despois que sinxelo, Vale. Pois deixamos a Xulio aí facendo o seu recheo das croquetas. Imos con Lucía. Xulia, por favor, arrímate aí, para ver o que está facendo Lucía. Hola, Xulia. Hola, que tal, Mira, Lucía? teño aquí este leite verde de triturar. As espinacas Moi no ben, leite. moi ben. Vou sacar As este de aquí espinacas para que- con leite, vale. Sí, Sí. Refogueinas e despois botei o leite en riba para que xa se fixera un poquinho no leite. e aí botácheslle tamén no leite, Boteille noz noz moscada, pementa e sal. E sal.
triturámolo. Ola. Eu non o trituro de todo, porque gustame tamén que se vexa un pouquiño a espinaca. Un pouquiño de torpezón. Un pouquiño. Que non este a espinaca inteira, Que notas un poquinho, sí. pero que se note un pouquiño. A ti as croquetas de espinaca, que? Gustan ou non, Xulia? Nunca as fixen. Ah, non as fiaches? E non as probaches tampouco? E agora, Normalmente, as que se fan, pois, carne que che sobra, Sí. ou polo, ou bacalado. Ou cocido tamén, que son moi Pero- famosos os de cocido, sí, sí. Ah, de cocido tamén. Mirad o que lle está botando, Un pouquiño Queixo azul. de queixo O azul. queso azul. Que gusta, chi? É moito. A min todos, parece un ratón. Pásache como a mí, entón, vale, moi ben. Eu nunca lle digo que non ao queixo, é o problema. Non, eu tampouco. Pasa que o queixo azul tamén ten carga calórica, Todos os queixos. Sí. E aquí Todos os teño queixos. estas pataquiñas que se as iba a gastar para Mira, acompañar. mira. Ole. Se vas polos médicos, tomas o queso fresco. Ou ningún. Tamén Ou fresco ou ningún. é outra opción. É así. Bueno, pois, Xulia, tesme que dicir... mira, parece casi unha tortilla de pataca. Sí. Tesme que dicir cal das dúas levarías ti para a estrada, si prefires ir As pensar... dúas, Ai, as dúas. Xa. Son distintas. As Xa, pero dúas. mira, a ti non che dicía, bueno, polo menos a min dicíame, teslle que pedir unha cousa aos reis, porque dúas ou tres, complicado. Unha ao millor sí, entón se ti tiveras que pedir unha, Vou pensalo, te digo. Primeiro probo. pareceme boa opción. Ora que as dúas están ben, Ata os reis tes un ano inteiro por pensar. Veña, Caraca. vai pa ali, despois chamamos. Un aplauso para ela que está con nós con a Volta Escoprata da Televisión de Galicia. Señoras e señores, explicar unha croqueta é sinxelo, é anaco de masa, bexamel, é un recheo empanado e frito. Dito isto, entramos no terreo do inexplicable. Polo visto, todos pensamos que as da nosa casa son as mellores, e seguramente é certo, a croqueta na cociña familiar faise con sobras e claro, as da comida de mamá son as que gañan. Nos restaurantes tampouco lles facemos o feo, de xamón, de cocido, de polvo, de cogomelos, as croquetas sempre triunfan. Tanto que sei que comemos uns 20 millóns ao día, 200 croquetas cada segundo. Botando as contas, eu agora mesmo, tócanos unha media de 2,5 kilos ao ano. E a mí, sinceramente, poucas me parece. Con tanta devoción, o que non entendo é por que non lles facemos ningunha festa. Así que ide montando a comisión, que eu, se queredes, dou o pregón, Deixademe o recado, como sempre, en @voltascoprato. E isto sí que me preocupa, Xulio Mato. Preocúpame moito, Xulio, que non haxe unha festa da croqueta. Sí, verdad? Bueno, a mí preocupan outras cousas, pero cada un ten o seu. Vale, pero estamos nun programa de Sí, home, cociña. sí, home, sí, mira. Teríanos que preocupar algo relacionado coa cociña, non? Quero che ensiñar, mira. Vale, ensiñar. móstrame como Mira, estáis. Ven, Mira ven. como queda Eso é polo queixo. a bexamel quente, vale? Claro. E mira, ahora podes tocar como nos queda Hola. a bexamel fría. Que pasa? Que inda que parezca que está duriña, é moi mala de traballar, porque ves? Pégase. Pégase. Entón, valo facer, por eso o que vamos facer coas por eso vamos a culleres. facer con as culleres, vale? Eso. Como está, Deixa que Xulio me Mato? seque. Sabe- Mira, sabe aquí de teño todo. pan relado, ovo e pan relado, vale? Aquí teño un pouco de queixo de vaca curado de Arzúa, dese que Ah, do que me gusta ten a mí. un competidor italiano. Sí, exactamente. Vale. Releino tamén. Entón vamos no segundo pan relado vamos a botar Ole. un pouquiño deste queixo. Mesturámoslo ben. Sabes que me estou aficionando moito, xe eu vin ali a Lucía, as croquetas rebozadas con pan, Sí, home, caro. que me gusta moito así co Sí, pan. están. Esas están boas A mí tamén, gusta máis así, co pan relado Sí? tradicional, Pois creo que A Lucía... ver, tamén me gusta moito o crocante que queda, o queda un poquinho máis crocante. Sí. Bueno, pues Lucía mira, máis eu vamos a estamos dar. do lado do pan, me parece, Sí, creo que sí. A ver, a mí un pan relado gustame, pero con pan Sí, verdad. A Bueno, ver. pues mira, ves como son de cremosiñas? Sí, sí. Vamos a ir botando aquí. Botamos Hola. así primeiro no pan. Axudámonos. Neta. Mira. Entón, simplemente vamos a dar a forma, ca forma que nos dou a culler, vale? Que maja. Ovo. O sea, non te tes que rayar moito coa forma, non? No, vamos a intentar que quede o máis ovalada posible. Non tes que andar pensando, non me quedou perfecta. Ou... No. No, porque é A difícil. croqueta perfecta Non existe. non é manufacturada, é dunha empresa grande, vale? Mira, esta está. Que pasou? Se son moi perfectas, é moi raro que sean feitas a man, manufacturada. Badumps. A eso. Que non, é un chiste. Home, dixeches mano. Manufacturada. Bueno, vamos a ir un no, poquinho. creo que o mellor que podo facer é deixarte só. No, espera, que vou botar unha croqueta aquí a Pero, fritir. vale, pois veña, vamos a ver como botou. A ver se non se abre. Fai ilusión. Está a croqueta. Eu penso que sí, vamos. Veña. Pois aí temos, a primeira croqueta de Xulio Mato. Un aplauso para él, por favor. Moitas gracias. Moi ben. E despois disto, vamos con Lucía.
Bueno, como estamos coa música hoxe, Estamos que lo petamos. Estou moi dos 80, gústame, gústame. E temos unha pregunta de concurso para a xente que está na casa. Atención, señoras e señores. Esta é fácil, sinxela. Como se chama a croqueta de Lucía? Croqueta Hulk. Así, Lucía, ponte así. Croqueta Hulk. Croqueta Hulk. 664-483-419, chama ou a voltas co prato, porque hoxe estamos facendo croqueta... Hulk. Sí, aí a vedes. Chamade, vale? 50 euriños. Ai, as túas son manufacturadas, tía. Sí son. Porque son casi todas iguais, de redondas. Bueno, Son mira, de tamaño non van manufacturadas. iguais, No, pero... A croqueta é quen lle gusta moi pequena, quen lle gusta grande, quen lle gusta que lle A máis... min gústame grande, Sí. Fixo un día aquí unha Fanny, que ten tamén no seu restaurante, que é de chourizo e mel, que... Un croquetón. Un croquetón, ademais, é así grande. Probaches, yo ti? Non, pero... Pero está... Pues Pero ganas non me... Está no libro, dúa voltas co prato, esa croqueta, Ai, entón hai ellas de copiar un día na casa, Sí. No, pero en serio, é así grande a croqueta, está máis boa. O que pasa que eu comería 12 desas, sabes? Comería unha docena... Amigo, 12... No, comería 12 de esas croquetas. 12 croquetas de chourizo comería. Pero vamos a ver, non dis que son croquetóns? Sí. E como vas comer 12, Pois porque me prestan. Así sí que non faz a dieta, Eso é certo. Vamos a repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Da Coruña, non, Carmen? Sí. Bueno, que tal tedes o tempo por aí? Que parece que hoxe deu un pouco máis de tregua. Sí, pero bueno, no estuvo bueno. Ahora un poco mejor. Bueno, pois aquí empezou a chover agora. Aquí estamos ao revés. Aquí en Ordes estamos ao revés, sí. Al revés. En Ordes todo o día moi ben, ata agora que empezou a chover. Así que cando saíamos daqui vai estar chovendo. Moita chuvia estes Bueno, días. Carmen, por 50 eurillos, dime como se chaman as croquetas da nosa querida Lucía. Croquetas Hulk. Moi ben, Carmen, aí está. Un aplauso para Carmen, que leva os 50 eurillos. Do voltas co prato de Televisión de Galicia. Carmen, antes de que colgues, cal é a túa croqueta favorita? De las dos. Home, xa, muller, pero cal é a túa en xeral? A que En general, a mí cualquiera, la de jamón, pollo, me da igual. Pua, é que todas É que a todas xente que soan lle ben. gusta a croqueta, Todas, cuidado que todas. vou botar, Todas soan ben. Ai, Bueno, vale. Carmen, pues mandamos un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Vale, gracias a vos. Hasta logo. Chao. Está fritindo esta muller xa, Xa se puxo a fritir. Mirade. Porque estou vendo que Xulio me levantarse e digo, isto non pode ser. Croquetas Hulk. Sí, moi ben. Como traballan, Algo máis. Canto tardan en facerse unha vez que as botas aí Pois a... depende do tamaño, pero pouco. Pouquiño. Sí, o aceite debe estar 170, 180 graus. Vale. Pois Mellor fai este bastantes, estaba un pouco quente, demais. Fai bastantes que tes moito amado aí para facer croquetas, Pois vale? sí. Ti ponte a traballar. Vamos con Xulio, veña. Hola, Xulio. Eu xa teño aí para que probes, se queres, Non, vou esperar ao fin. Non quero probar eu antes que a convidada. No, tío que non te queres é queimar. No, sí, tamén. Non. Pero despois, aí está vendo a croqueta manufacturada perfecta de algunha empresa competidora. Aí a vedes, mirade, todas iguais. Todas igual, non, son diferentes. Increíbles todas, Que Como se son, fixeron a máquina, pero non, son, fixeron as dúas mans de Xulio Mato. As dúas culleres. As dúas colleres. Moi ben. E unha podemos abrir para ver como está de cremosa. Sí. Sí. Mira, vamos a abrir unha destas calquera. Unha que non te queime. Mira. Ostras, fixade. Estou vendo... Seguro que non queres probar? Non, agora non, despois vou a probar. Estou escoitando... Mire, non me está falando o noso compañeiro realizador Alberto e creo que xa se está babando mirando para elas pola pantalla. Ben, En seguro. serio, Mira que cremosillas. Mira para aí. Bo, que cremosas, Alberto, Super. que o saibas, Super. Isto vai estar super. Bueno, vou fritir outras. Vamos falar con Xulio, con Xulia, co público da Voltas co Prato. Vamos falar, veña. Ai. Xulia. No, contame ti. Que tal está aí? Aí estás ben. A comida? A comida non a provei. Mira, iba, de verdade, ofrecerme unha croqueta e por respeto a ti, para que sexas a primeira... Que esperaches? Para que sexas a primeira en probala. Pois moitas gracias por esperar. Pero quero que saibas que o aspecto da croqueta era moi bo. Xa, bueno, Era moi bo. pois Sí. agora a probamos Sí. e xa che conto. Mira para aí. As dúas. Mira non, para aí, as dúas, non, As dúas valen A de pena. Lucía tamén lle vou pedir a Lucía agora cando volvamos que abra unha delas para que se vexa tamén como é por dentro de Lucía. Parecía que
iba a ter un verdor super bonito. Esa, a Hulk. As Hulk, exactamente, as Hulk. Bueno, pois nada, en 2 minutinhos vas ter que vir probar, así que prepárate, vale? Vale. Veña, vamos a dar un aplauso a Xulia que está con nós, ben da estrada. Vamos con Xulio Mato. Bueno, gustouche a croqueta, Vamos ben en tempo, hoxe, Xulio. Sí, non tens que estar agobiado. Que alegría. Tens que fazer moitas croquetas. Estou facendo moitas, Hoxe temos moito tempo para que fagas croquetas abondo para a xente do público, para que leve eu para a casa, Sí. para Alberto, para Xan, para todo o equipo, para a directora, Xa teño para castigado. Rocío. Xa teño castigado hoxe. Sí, hoxe tratamos aquí aos xefes, para que proben os xefes. O sea que, esmérate. Eu sempre me esmero. Esmérate, mira cantas Sempre croquetas me está facendo, Buah. Mira, é moi difícil que probes unha croqueta mellor que Bueno, as Hulk teñen un moi bo Bueno. aspecto. E as da miña tía Esperanza, a túa tía Esperanza. eso... A túa tía Esperanza non compito con ela, No, é imposible. Non me atrevo. Competir ca miña tía Esperanza é imposible. É absurdo. Vamos repetir, hoy digo, vamos facer a segunda pregunta de concurso. Atención a xente que está na casa, 50 euriños, de que é o recheo das croquetas bikini de Xulio Mato. Xamón e queixo. Xamón serrano e queixo de Arzúa. Poden decir xamón e queixo, na máis. Mellor xamón serrano e queixo de Arzúa. Porque diste. Sí. Vale, pois veña, xamón serrano e queixo de Arzúa, se decides xamón e queixo non pasa nada. 664 4834 xamón serrano e queixo de Arzúa, gañades 50 euros. E se di xamón e queixo Non tamén, pasa porque os nada. dou eu. Vale, vale. Así, fácil. 664 483349, chamade a voltas co prato. E agora sí, pido un fortísimo aplauso para as croquetas bikini de Xulio Moitas Mato. gracias. Moi ben. Moitas gracias. Imos con Lucía. Ai, as croquetas de Lucía, Fixádemos. Xa temos unhas cuantas. Sí, además, fixestes bastantes, É unha pena que teñes que quedar unha vez de remate o programa facendo o resto. Sí. Non caerás a breva, Como que non? canllatas. Era o que levo para a casa para cenar. A levas así e falas ti. Como? Isto é un ultraxe. Non ultrache. Vou ter que traballar eu. Home, a non ser que chaves a ti a Esperanza. Ai, non, que estes días xa, despois de todo o que me alimentou este Nadal, creo que vamos. Bueno, xa tengo ceo ganado, pero despois deste Nadal xa... Mi madriña. Bueno, aí temos rematando xa as últimas croquetas de Lucía Vázquez. Fixádevos que están super cremosiñas tamén. E leva esas patacas palla, non? Sí. Fixetes para acompañar. Moi ben, Moi ben. Estas mételas no menú, no local, tío. Sí. As Hulk, en serio? As Hulk teño moitísimas veces. É porque non me chamais? Gústame a mí moito estas. Veñen os nenos a por elas, non é de broma. En serio? Non é tontería. Non é tontería. Dicho Lucía. Ainda que diga Lucía. Pois, señoras e señores, vamos a dar tamén un fortísimo aplauso a Lucía Vázquez, porque é unha artista das croquetas tamén, as croquetas máis fortes de todas. E imos de pedir a Xulia, que estamos vendo aí na pantalla, que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Xulia, veña, vamos. Ven por aquí, Xulia, vente conmigo. Ai, que nervios, que tensión. Sí. Ponte aquí. Estás preparada? Sí? Creo que sí. Sí. Non te queimes, que ás veces as croquetas xa sabes que Son queiman porque traidoras. veñen recén saídas do aceite, é complicado. Repetimos a pregunta, de que é o recheo das croquetas de Don Julius Matus? Xamón e queixo. Ai, ahora sí, non? Home, vai dar os cartos igual. Bueno, pois tens razón, veña. Aí está, chamade 50 euriños en xogo, 664 483419. Xulia, cando queiras, podes probar as croquetas. Ai, que envexa me estás dando agora mesmo, No, por... Veña, 50 eurillos en xogo, imos a Portosín. José Antonio, que tal? Boa tarde. Buenas. Como estás? Pues sentadiño aquí mirándote. Bueno, moi ben. Antes de nada, que tipo de croqueta ou cal é a túa croqueta favorita? Pois mira, prácticamente a que teñe que non ambarar. A que? A de xamón serrano e queixo de Arzúa. Mira, pois xa está. Pois xa está. Moi ben. Moi ben. Pois os 50 euros... Agora xa é tontería que che faga o programa, pero bueno. Mira, unha pregunta. Ti sabías o do bikini? Que o sándwich de xamón e queixo chamase sándwich bikini? Home, non sabía, pero Ves? todo é bo saber. Ves, pero eu tampouco sabía. Eu creo que... Pero sí, pero ti divulgador. Non, eu creo que é na túa casa, na máis. Que non, que non. Sí, sí, home. Lucía. Eu creo que sí.
Eu tamén o sabía. Bueno, Pero é verdad que descubrir un libro de cociña antiquísimo. José Antonio, un bico grande, moitas gracias por chamar. Hasta loguiño. Chao, chao. Parabéns polos 50 euriños. Aí vai Xulia da Estrada, que agora sí chegou o seu momento. Xulia, tesme que dicir cal das dúas croquetas gaña ou a voltas co prato do día de hoxe? As dúas están moi boas, pero eu, como original, e que nunca as probei, vou por Lucía. Hulk de Lucía Vázquez, aí está. Moi ben. Bueno, señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato da Televisión das Croquetas. Chao. La croqueta por la